Nos ya pasamos las parradas de bebés, tenemos otros intereses. Y los rapaces pasan de nos. Ya, que sois súper pesados, estáis muy, muy contos. Ay, déjame que ímos, que me estás enleando. Alí, fixate, neste curro está nos protagonista. Chamas Alí, o nome non me acompaña moito. Se ven os parrernos del... Xa, che, vale, que pregunta é, para xa. O que Marta quere dicir é que paso o día só, movéndose polo patio como se fose un espectro. Ninguén sabe o que lle gusta, o que quere facer, ou se quere xogar. A verdade é que ninguén lle preguntou. Pasa, Manrique. Que pasa no medio, papá? Acabas de facernos un bo pase. Alí, pase para Alí. Ninguén te explicou. Se quere xogar, dínolo, pero non te poñas no medio estorbar. E sabes o que pedín polo meu aniversario? Un iPhone 6S, e coido que mo van mercar. Estou desexando que chegue. Que facedes, rapaces? Alguén che deu vela neste enterro, Alí? E dis que son a ruín? Vos si que sodes malvados, mirade que tristeiro anda. Todos os días son así, pero cada día peor. Que che pasa, Alí? Nada, non importa. Si que importa, é polo rapaces. Crees que son un estorbo? Todo o mundo escapa da min como da peste, non sei que fago aquí. Cada vez que macheo insultame o non sei de min. Casi que sos os idiotas. Anda, non me fagan. Mira, durante moitos anos chamaban de catro ollos. E ver, hoxendía hai máis dun con gafas. Non fagas cousas parvadas. Son os forte caídos. Recontaré e procura cumplir os teus sonhos. Non todos temos os mesmos gustos, nin os mesmos intereses. Sin embargo, todos somos nenos. E seguro que ti, asemellandes, alguén que está neste patio. Gosto che o fume? Non, pero es que se parece que se non xogas, non es guai. E ademais, os meus pais escolleron un nome que traque. Pois a min gustan. A min tamén non chamen xa niña, que máis non me importa. Non sei se é un que non quero. Sin embargo, ninguén debe ser un tanto discriminado. Se te sentes así, debes decidir, e con ben falado. Se te sentes algo, eu, aborrezo. Mira teu rodo, eu como andas. Pero que non teño amigos. Si que estés, o que ainda non os coñeces. Resolvemos o problema. Que ocorre, rapaces? Nada. Vienen xogar. Ah, iso é un erro. O que? Pensar que non sabes para nada. Todos sabemos facer cousas. Eu non! Ti tamén. És o mellor de usar da clase. E falas tamén. A teoría de nós non entendemos o vocabulario que usas. Todos creemos que ser importante na vida. Un investigador famoso e incluso presidente. Por que non? Sigo de que é. Sobre todo, soño. Calma, calma. Dito
sitio así soa forte e increíble, ¿verdad? Aparece en las aulas como hay frecuencia de cesar. Aparece con ofensas que parecen inofensivas para los agresores y que mantenen se lo temen. Muchas veces, porque los cativos objetivos cuesta por ser un lugar o otro. ¡Pero qué vais, dame! ¡Todos somos menos! A verdade, podes eliminar con actividades que nos ayudan a impactar o mesmo con amigos. Esa é Xoana, a miña garda máis preza. Perdón, podían contarnos unha serie de preguntas. Pero sabemos que cuando se te vayas a entrar, lo peor que se puede...